Bo día a todos e a todas. Antes de comenzar o pleno, hai unha solicitude presentada en tempo e forma polos veciños de Forcarei, e como é costume nestes casos, pois antes de empezar formalmente o pleno, dase a palabra para que expoñan o asunto que os trae aquí. Como sabedes, non dá lugar a debate despois, e comunicaronme que a persoa que vai proceder a leer ou expoñer a súa reivindicación se María Soledade Berezo, que pode, non sei se hai un micro por aí, porque se escoite ben. Ah, xa ten o micro ela. Bueno, pois pode proceder a exposición. 5 minutos, dice o reglamento. Sí, un máximo de 5 minutos, pero bueno. Sí. Bos días a todos e todas. Señor presidente, señores diputados, señoras diputadas. En primeiro lugar, queremos dar as gracias ao Goberno da Diputación de Pontevedra por darnos a oportunidade de expoñer a situación de desmantelamento dos servicios sanitarios no Concello de Forcarei. E sí, decimos alto e claro, desmantelamento, recorte ou perda de calidade asistencial. Porque iso é o que está a facer o Sergas. O suprimir unha plaza do médico no centro de saúde de Sotelo de Montes e tamén o cubrir tan só 2 días da semana unha baixa de enfermería no centro de saúde de Forcarei. Sabemos que as competencias en sanidade son da Xunta de Galicia, pero ante esta situación de injusticia e de agravio, para os que vivimos no rural, pedimos axuda de todas as administracións. Pedimos que nos axuden a trasladar ao goberno autonómico que a asignación de médicos no rural non debe depender só do número de cartillas, porque as necesidades e as problemáticas dos pacientes son diferentes no medio rural. Lamentamos decir a que ata agora, a alcaldesa e diputada provincial do PP, Belén Cachafeiro, nos deixa solos nesta batalla e mesmo intenta deslegitimarnos. Non só impidió o uso do Centro de Multiusos Municipal para informar os veciños e veciñas, senón que, además, cuestionou e cuestiona públicamente a nosa representatividade social como colectivo, algo que nunca se vira na historia da democracia no noso Concello. Sentímonos sós e enganados polo noso Concello, e hoxe vimos a buscar a Pontevedra o apoio que nos negan en Forcarei. Preguntámonos se realmente merece a pena que máis de 3.000 veciños e veciñas perden calidade asistencial e teñan que desplazarse máis quilómetros a diario por un aforro de apenas 50.000 euros, que é o custe dun médico para a Xunta de Galicia. É iso que valemos os veciños e veciñas de Forcarei, 50.000 euros? Tamén nos preguntamos cal é ese plan demográfico para o rural do que tanto se fala dende a Xunta de Galicia. Porque, mentras por un lado, o señor Feijo anuncia día sí e día tamén que esta será a legislatura do rural, por outro lado, ordea desmantelar servicios básicos tan esenciais como son a sanidade, a educación e as coberturas sociais. E, mentras tanto, o goberno local de Forcarei, día sí e día tamén, di que suprimir un médico é bo para os veciños, que somos moi pocos vivindo en Forcarei e que por iso é normal que nos quiten os servicios, ou incluso di que para os que somos, cun solo chega. Como se por ser de Forcarei, mereceramos menos que por ser de outro sitio. Por todo isto, pedimos ao goberno provincial que reclame a Xunta de Galicia a través da Comisión polo Pacto Local que na reorganización dos recursos sanitarios se teñan en conta criterios como a dispersión xeográfica, o avellantamiento da poboación, as patoloxías propias dos pacientes con idades avanzadas e tamén a ausencia do transporte público. Pedimos sensibilidade a todos os representantes políticos e que teñan en conta que o rural, sen un esforzo dos servicios básicos, non ten posibilidades de mantener a poboación e pouco a pouco morrerá. E, por último, pedimos reflexión, especialmente aqueles e aquelas que non nos apoian. Ainda estades a tempo de parar este sinsentido e esta injusticia que queren facer en Forcarei. Moitas gracias por escoitarnos e esperamos que fagan algo para poder parar este atropelo aos que vivimos no rural. Queremos engadir, por último, que nos, como Plataforma pola Sanidade de Forcarei, traballamos, estudamos e somos serios e, aparte, vivimos en Forcarei, un precioso pobo, non unha cidade como pensan algúns. E a moita honra. Moitas grazas.
Grazas. Tomaremos boa nota das súas demandas. E xa pasamos ao orden do día. Antes de iniciar, disculpar a presencia de Carmela Silva e de señor Figueroa para o pleno. E iniciamos. Punto 1, actas. ¿Hay algo sobre las actas? Bueno, pues danse por aprobadas por unanimidad. Punto 2, moción do Grupo Provincial do Partido Popular porque solicita a continuidade e mellora da seguridade viaria na EP2302 Gondomar, Chaín, Morgadáns por parte da... Sí, muchas gracias, presidente. Yo quería hacer esta cuestión de orden, nuestro grupo, porque, bueno, de acuerdo con el artículo 28 del reglamento del Pleno, los grupos provinciales tenemos derecho a presentar mociones para traer al Pleno, tratar cuestiones de importancia para la provincia, y creíamos que una cuestión de importancia para la provincia tenía que ver con la necesidad de dar explicaciones, de escuchar explicaciones políticas de la presidenta de la Diputación en relación a procedimientos judiciales que la afectan de forma muy directa. Aquí estamos hablando de una nueva diputación que, según el Gobierno provincial, hay a día de hoy, una nueva diputación transparente que da explicaciones, que tiene las puertas abiertas, y creemos que no puede ser de otra manera que se den explicaciones políticas como se están dando diputada, de todos los partidos. Y nos sorprende, curiosamente, la ausencia de la presidenta favor, de la Diputación favor, un día como y nos sorprende que señora se vete diputada, por primera vez en la historia. De orden. Ateña esa cuestión de orden e non sí. Aproveite para facer un debate que non está na orden do día. De acuerdo, presidente. Pues vale. Nos sorprende que se vete una moción, de acuerdo con el artículo 28 del reglamento del Pleno, para pedir explicaciones políticas a la señora presidenta, igual que hacen otros responsables políticos de todos los partidos. Y queríamos manifestar aquí nuestra sorpresa de que sea la primera vez en la historia de la Diputación de Pontevedra que este Gobierno de puertas abiertas vete una... Señora, mire, creo que ten na súa poder o informe de Secretaría en relación a iso. E creo que hai un procedimento, e o procedimento, se é que non está de acordo con ese informe, pois é presentar un recurso de alzada, de queixa ou procedimento que corresponda. Correcto. Por lo tanto, seguimos co orden do día, que é punto 2, que pideu a palabra a señora Nidia Arévalo para a súa defensa. Ten a palabra. Sí, moitas gracias, bons días a todos e todas. Unha pena, a verdad que sí, que non este a presidenta, porque quería dirixirme concretamente a ela. Farei no seguinte pleno. Esta moción é moi apropiada para que sea o presidente o señor Mosquera, porque é unha moción sobre unha estrada. Pero o último pleno, pois a miña intervención, que foi, como sempre, moi respetuosa, o contido, xa sei que non lles gusta, pero hai que escoitar, porque estamos en democracia. E a verdad que é unha falta de respeto que a presidenta me diga que polo ben da sociedade me cale. Non ofende quen quere, senón quen pode, polo tanto, a min non me ofende. Pero represento a 15.000 veciños, son alcaldesa de Mos, e lle pido, señor Mosquera, que lle traslade, que lle rogo que non nos falte o respeto, nin aquí, nin nos medios de comunicación. Señora, sei que lles molesta, pero estou no meu turno da palabra, estou no uso da palabra, que queren, que tampouco interveña. Señora Arévalo, sabe, conoce como modera os plenos este presidente accidental. Como non se ateña ao que ten que, vamos, a moción, ben, como non se ateña, sabe que lle vou quitar a palabra. Estamos a discutir a moción do Grupo Provincial do Partido Popular sobre tal. Ben. Tratan os deputados do Partido Popular. Señor Mosquera, unha vez máis, pois traemos unha estrada. Todos os plenos temos que vir aquí a reclamar
que poñan a andar esta deputación, que traballen pola provincia que é do que se olvidaron dende que son goberno. Unha das estradas máis importantes, a estrada de Chaín e Morgadáns con Gondomar, pola que pasan 3.000 veciños diarios, unha estrada de 4 kilómetros, unha estrada que xa no ano 11 o deputado Pauliño del Río trouxo aquí 1.000 firmas para que se lle buscara unha solución. É unha estrada que finalmente o goberno do Partido Popular de Gondomar, máis o goberno provincial, lle buscaron unha solución e no ano 15, despois de haber firmado un convenio no ano 14, esta estrada se pon en marcha. Unha estrada que tivo un proxecto inicial e que foi remodelado precisamente porque había un goberno que entendía o que era o consenso cun alcalde e o consenso cos veciños, todo o contrario do que pasa ahora, exemplo máis claro o de Sanxenxo. Unha vez que ese proxecto se remodela e se pon en marcha, había un problema nunha zona de monte concretamente, que qué casualidade, que os concelleiros do Partido Popular foron casa a casa e encontraron todas as cesións. E xusto na zona onde non hai vivendas, que solamente é monte, familias do Partido Socialista, a do secretario particular do alcalde de hoxe e a de unha concelleira do Partido Socialista de hoxe boicotearon e non cederon eses terrenos, pero o goberno que lle tocou a partir de xullo do ano 15, provincial e local, non foron quen de rematala. Toda unha pena. Unha estrada que se veía como se melloraba a seguridade peatonal, a seguridade viaria, coas beirarrúas e con todo o que foi a pintura, a señalización horizontal e vertical. E a día de hoxe non foron capaces de poñela en funcionamento, ou en funcionamento non, de rematar ese trozo que faltaba. Toda unha pena. Por eso esta moción é unha moción máis coas que lle vimos a recordar que vostedes deixen de facer oposición de a oposición e poñanse a traballar. Deixen de vetar un montón de obras e retomen os traballos. Mire, un ten que ir facendo balance. Levan 2 anos no goberno e nos na oposición. O balance se suele facer según os obxectivos que un se marca. E nos temos que decirlle que estamos realmente satisfeitos de haber presentado 100 propostas, todas constructivas por esta provincia, polos concellos de esta provincia, e todas rexeitadas por este goberno provincial. Pero satisfeitos de estar cos alcaldes, cos voceiros, cos colectivos, en todos os concellos que nos chamaron. E vostedes, que balance van a facer vostedes? Vostedes falaban de transparencia, de portas abertas, de atender, de tender a man. Miren, vostedes levan 2 anos anclados na prepotencia, continua, continuada, todos os días. A prepotencia que non lles deixa atender os alcaldes, que non lles deixa atender as necesidades. A prepotencia que non recibe nin atende a nada do que lle presenta este grupo. Pero tamén a paralización, que é o que máis nos preocupa. Alá vostedes coa prepotencia, pero a paralización de 8 obras que estaban no ano 15 para comenzar, e só unha delas foron capaces de poñer en marcha, a de Sanxenxo. Aí está a prepotencia que decía antes. Única obra paralizada, alcalde dimitido, goberno roto. As outras 7 siguen esperando. Siguen esperando. Claro que sí, señor Regades. Claro que sí, repítame o que decía a presidenta, que nadie se atreva a votarnos a culpa de... Hombre, as amenazas as que estamos sometidos, de cuidadito, señora Muñoz, que nadie se atreva, mire, nos vamos a decir o que nos parezca. Fai un pleno que o señor Benítez e o señor Mosquera se reían desta voceira, unha vez máis, cando lles decía que lle faltaban o respeto ao alcalde de Sanxenxo. E se reían, literalmente. Miren vostedes en que acabou todo isto. Chamaronlle novato, dixeron que se baixaba os pantalóns ante os veciños, non consensuaron con el a obra, nin cos veciños, nin coa plataforma. E aí se ve... Bueno, continuo despois. Exactamente. Sí, non se preocupe. Non, señor... Benítez, ten a palabra por 3 minutos. Bo día a todos e a todas. A verdade é que estaba un pouco estupefacto escutando a súa intervención, porque, máis unha vez, eu quería me cenxirme a falar e responder sobre unha estrada concreta, que creo que do que se trata esta moción, da estrada de Chaín Morgadáns, e adicou pues, 4 minutos e medio dos 5 que dispón a falar de outras cousas, de outras obras, de outros concellos e de unha suposta actuación desta
Deputación y de este Gobierno de Deputación, que usted está en muy desacuerdo y que tratamos muy, muy mal los alcaldes, que está libre de opinar así, faltaría más. Eso a mí me enche de satisfacción de que si, no estamos, si para ustedes no estamos haciendo bien, debe ser que estamos haciendo bien, ¿no? Pero pareceme sorprendente a doble actitud aquí da propia portavoz do Partido Popular dicindo que tratamos tan mal os alcaldes cando que hai cinco minutos acheguei-me a vostede para falarlle precisamente dunha obra para proponer un convenio co Concello de Mos, unha obra que me pediu ela, a súa alcaldesa, que eu respeto a alcaldesa legítimamente escollida en Mos, e a que me pide unha, creo que atendín con educación e con atención, e precisamente hoxe, fai cinco minutos, lle fun a comentar que temos que falar, porque temos que falar para elaborar un convenio de colaboración entre o Concello de Mos para cometer unha obra que ela me solicitou. E, sin embargo, pues, na súa intervención parece que desde a Deputación, desde este Goberno, pues, tratamos fatal os alcaldes e todo tremendamente negativo. Eu vou a cinxirme a obra de Chaín Morganáns, que da que se trata esta moción. E, señora Nidia Arévalo, ¿vostede coñece a obra de Chaín Morganáns? ¿Vostede está contenta e satisfeita con esa obra que iniciaron vostedes, que redactaron vostedes o proxecto e co que firmaron vostedes un convenio? ¿Vostede está en desacordo, de acordo en realizar, en gastar 600.000 euros de diñeiro público en facer aceras de metro 20, metro 30, incumplindo a lei de accesibilidade? ¿Vostede está de acordo en facer todas unhas aceras, unhas beirarrúas, ali en Chaín Morganáns, incumplindo todos os criterios de accesibilidade en cuanto, e priorizando, por suposto, os accesos ás fincas e non a mobilidade peonil como se ten que priorizar? ¿Vostede está de acordo iso? Porque supoño que o objetivo desa obra que vostede, que mesmos impulsaron desde o Goberno de Deputación e desde o Goberno do Concello de Gondomar, era favorecer que os veciños de Chaén e de Morganáns pudesen acceder ao núcleo de Gondomar, pois, con un acceso digno e pudesen baixar camiñando con un acceso digno. Eu, que visitei a obra, pues, me sentín tremendamente disgustado de ver que, despois de ter gastado todo ese dinheiro público, teñamos que ver como os veciños de Chaín e Morganáns van en fila india ao núcleo de Gondomar. E esas son as obras que vostedes enchen de orgullo, ¿no? Por non falar do convenio, un convenio clásico, como que viñan facendo aquí e que temos manifestado esa negativa forma de facer as cousas, de proceder, que é un convenio a través do cal na que se decide a facer unha obra e se licita unha obra sin previa garantía de disposición dos terreos. E ese é o problema que hai aquí. Ese é o problema que hai aquí. O problema é que vostedes permitían licitar obras sin ter os terreos. Vostedes, no convenio, pedíades a responsabilidade, como ten que ser, ao Concello de Gondomar de que puxese os terrenos, pero vostedes, desde a Deputación, licitaban sin ter os terrenos. E iso xenera os problemas que xenera, e que xenerou nesta obra e en outras moitas, que cando se vai a cometer a obra non están os terrenos. Hai paralizacións das obras, e as obras teñen que fecharse, e neste caso non é que a obra se paralizara, a obra se pechou, o expediente se pechou. Se pechou en marzo de 2016, e se pechou ca disposición dos terrenos que había, ¿no? E, nese sentido, agora estamos pendentes para poder acometer a continuación desas beirarrúas da disposición dos terrenos por parte do Concello. Pero non traía engano, porque na súa intervención, claro, mestura aí, sinalización horizontal, os veciños de Chaín Morganáns merecen sinalización horizontal, asfaltado. Non estaba nada de iso incluído. O único que estaba incluído era unha beirarrúa de 1,20 m, 1,40 m, dependendo do sitio. É o único que estaba incluído. Non había nin sinalización horizontal, nin pavimentado, nin renovación de firme. E iso é algo que estamos estudiando desde a Deputación de Pontevedra, pero, insisto, será un expediente totalmente diferente que non teña que ver con este de Chaín Morganáns, que está pechado. E iso estamos estudando precisamente elaborar un asfaltado de toda esta estrada, que é de 3 km, 250, non de 4, como decía vostede. Estamos estudando precisamente para compasar as xa previstas actuacións do Plan Móvese de 6 pasos de peón sobrelevados solicitados polos concellos que están integrados no Plan Móvese e a propia sinalización horizontal que incluiu este goberno no seu plan de sinalización horizontal. Gracias, señor Benítez. Señor David Regades, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todas as diputados e a todos os diputados.
público en xeral. A verdade é que, señor Arévalo, non fai falta que se enfade, non? Eu creo que, claro, decir que nós non temos talante, botarnos a bronca e casi mandarnos poñer firmes, non? Eu, polo menos, non llevo a entrar os ovos, ao sabe, non? A min a forma de vivir a vida é completamente distinta, non? E dende o respeto, sobre todo, dende o talante, non? Que estes días parece que non está moi de moda, non? Pero eu vou a seguir con ese talante. E sorpréndeme varias cousas, non? O primeiro, a obra de Chaín Morgadanes, no Concello de Gondomar, non é unha obra atípica as que temos herdado por parte da antigua Diputación. É unha obra máis que, como usted dice, estaban reclamando xa dende o ano 2011, e que casualidade, no ano 2015, cando hai eleccións, cando perden a Diputación, e cando se fai un compromiso, e un compromiso como varios do ano 2015, non? Un compromiso sen un proxecto sólido, sen un proxecto que este respetando a normativa vixente actual, tanto da Xunta de Galicia como das estradas do Estado, incluso un compromiso dunha obra que non garantiza accesibilidade ás persoas e aos homes, aos veciños e aos veciños do Concello de Gondomar. E claro, eu nunca pensei, sorpréndeme, non? Que despois de todos estes movimentos oscuros que están acontecendo estes días, e digo máis, estes movimentos oscuros que están acontecendo estes días no Concello de Sanxenxo, que fora o Partido Popular o que vai a ceder de forma oscura o Concello de Sanxenxo, a Alcaldía de Sanxenxo, cando hai un alcalde escollido, fai escasamente 2 anos, e que debería de ser el que seguira marcando a trayectoria política dunha vila que votou, escolleu uns concelleiros, e eses concelleiros escolleron un goberno para 4 anos. O que pasa que a voluntade política e a voluntade do Partido Popular non sempre vai da man. Eu non vou a ser quen para recordarlle como usted accedeu por primeira vez á alcaldía, con aqueles guardas de seguridade e aquela moción de censura tamén oscura. Entonces usted é a portavoz das mocións de censura e nos trae aquí a moción de censura. Ateñase o punto de orden. Non, non, porque falou de Sanxenxo. Entonces, eu creo que temos que ser serios. Temos que ser serios e despois respetarnos, como respetamos as veciñas e os veciños, sean da parroquia que sean, sean do concello que sean, sean do color político que sean, porque esa é a democracia. Por eso nos fixemos un plan concello respetuoso e igualitario para todos os concellos. E esta diputación, o que ten claro, é que é participativa, é unha nova diputación que abra as portas a todas as veciñas e os veciños, e, como decía o señor Benítez, lle abra as portas a todos os alcaldes e a todas as alcaldesas, incluída vostede, porque non pode ser de outra forma, sea do color político que sea. Non como antes, que alcaldes do Partido Socialista, do BNG ou de outras cores políticas pasaron os anos, pasaron os mandatos e nunca habían sido recibidas polo presidente da Diputación do Partido Popular. Eu creo que temos que basar as nosas relacións entre a divergencia, porque é verdade que non gobernamos a Diputación da mesma forma, nos a gobernamos dunha forma aberta e non discrecional, e vostedes a gobernaban dunha forma discrecional e pouco objetiva e con rasgos partidistas, co cual aí nunca vamos a estar de acordo, pero sí basada no respeto, porque eu, por moito que nos diga, por moito que faga, vou a seguir tratándoa como unha compañeira de corporación que vostede é. A igual, co resto dos compañeiros, sean do grupo político que sean. Entón, no tema das obras, máis rigor para poder realizar as obras. E vamos a seguir nesa dirección. Onte inaugurábamos, este fin de semana inaugurábamos as pistas de pádel de Redondela, que onte o alcalde me decían que habían quedado fantásticas e así. É o que hai que facer, colaborar, inaugurar obras, facer territorio e facer provincia. Moitas gracias. Gracias, señor Regades. Señora Arévalo. Presidente, me queda tempo de antes que me descontou mentras non me deixaba intervir, así que lle pido que, se me excedo un pouco,
non me corte a palabra. Señor Regades. Señora Arévalo, deixei exactamente 40 segundos máis precisamente pola interrupción. Gracias. Moitísimas gracias. Podo empezar outra vez? Mire, señor Regades, vou a empezar por vostede. Mire, vostedes non son quen de falarnos de talante. Vostedes que nos medios de comunicación nos maltratan. Lle volvo a repetir que eu podo falar un montón de cousas que lle gusten pouco, pero non lles falto o respeto. Nos chamaron hooligans, nos chamaron que éramos os do primo de Zumosol, unha presidenta da deputación. Se atreveu a decir cousas como «Cuidadito, señora Muñoz». Se atreveu a decir cousas como que nadie se atreva a culparnos de Sanxenxo. E podía seguir con un largo etcétera que non teño memoria para tanto. Ese é o talante do que vostede quere presumir. Cando vamos falar da estrada esta? E estou contestando o que me dixo o señor Regades. O señor Regades me falou de Sanxenxo tamén, que parece ser que dunha forma oscura se está gobernando en Sanxenxo igual que en Mos. Lle volvo a recordar, teñen un problema, están frustrados porque non salen adiante en Mos, nin van a salir mentras o Partido Popular siga tan ben como vai porque os veciños confían en nos. Mire, de 5 pasaron a 3 e quedaránse con un da forma que van. Son a alcaldesa tan lexítima como o seu alcalde. Me presentei a unhas eleccións e tive unha maioría absoluta. Vostede nunca se presentou de momento nunha cabeza dun cartel, así que teña un pouco de control co que me dice, porque eu son candidata, alcaldesa, sí, e non teño nada que ocultar, señor Regades, e así que lle molesta moitísimo o goberno de maioría absoluta de Mos. Mire, plan concellos, leccións axustas. Leccións axustas, vostedes, o que teñen é, nos tiñamos unha libre disposición clarísima e con unhas bases. Vostedes, pregúntenlle o asesor que teñen o exalcalde da Illa de Arousa. Vostedes o que fan son convenios que nunca acabamos de saber con quen os fan, por que os fan e como é o criterio. Pero deixen que o tempo vai quitando e ponendo razóns. Deixen de seguir dicindo que son o goberno que tende a mans os alcaldes. Mire, aquí detrás hai unha alcaldesa que sigue esperando a que vostedes a atendan. No Concello de Olla hai unha alcaldesa que sigue esperando, leva 2 anos a que vostedes a atendan. Elle podría seguir falando hasta chegar ao número 20 de alcaldes esperando a que vostedes os atendan. E señor Benítez e señor Regades, deixen de buscarlle 3 pesos ao gato. De si accesibilidade, de si terrenos. En Moraña había terrenos e resulta que non podía ser porque non había autorizacións. Aquí hai terrenos, pero resulta... Mire, o que vostedes é que non son capaces de gobernar. O que teñen é que poñerse a funcionar e resolver os problemas de accesibilidade, de terreos, de autorizacións. Eso é o que teñen que facer. E con esta moción é o que lle pedimos, que se poñan a traballar e que deixen de bloquear os proxectos. Señor Uxío, en Sanxenxo me mentiu. Lle mentiu o meu compañeiro. Vai a seguir mentindo agora, porque eu xa non confío en vostede. Viu aquí a decirme que sí, señora, vamos a facer un convenio Arévalo, co Concello de Mos. Arévalo. O Concello de Mos viu aquí 3 veces. Señora Arévalo, primeiro, non está falando do caso, e segundo, por favor, un respeto, de falar mentira, do que sea, vale? Vale, despois queixase de outras cousas. O sea, creo que non hai ninguna intervención máis. Procedemos. Se non hai máis, non. É que me parece que non hai ningún portavoz máis que queira falar. Por lo tanto... Tiene que cerrar 2 minutos aí. Xa cerrou ahora, xa cerrou. Procedemos a votación. Que non... Votos... Votos en contra... No, que no. Votos en contra da moción. Abstencións, 1. Votos a favor. Queda rexeitado. Punto 3. A favor da moción. Abstención. Ben.
Punto 3. Punto 3. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular instando a execución do proxecto Pavimentación e Dotación de Servicios NEP 1005 Viso IO. Por parte da señor Sotelo. Ay, perdón, perdón. No, volvo a darlle, señor Sotelo. Señor presidente accidental, bueno, a mí me parece bueno, que cando un presume de talante e non ten talento, pois ocurren cousas como as que acaban de ocurrir. Sí, sin talento, sin talento. Vou intentar explicar e espero que me deixen rematar por que o Grupo Provincial do Partido Popular presenta esta moción hoxe aquí. Como saben, en outubro de 2016 presentamos unha moción donde intentábamos que se licitara urxentemente o proxecto que no seu día, en virtude dun convenio, o proxecto denominado Pavimentación e Dotación de Servizos na Estrada Provincial 1005, o Viso o IO, no Concello de Cangas, según, como decía antes, un convenio asinado en abril de 2015. Un convenio que, igual que outros, esta nova diputación, esa que presumía de portas e fiestras abertas, pois seguramente agochou nos caixóns para facer caixa e para que concellos que seguramente non debían participar fagan o que lles apetezca, sin o máis mínimo rubor en detrimento dos concellos máis pequenos, os que castigan cun decálogo imposible de cumplir. Os veciños de Forcarei marcharon, pero había que explicarlle a ver, cumprindo ese decálogo, como melloran as carreteras de Forcarei ou de Moraña. A ver, a non ser pois que a libre albedrío pois actúen como o están a facer. Porque, entre outras cousas, os cartos non estiran. Os cartos non estiran. E cando se fan convenios millonarios con algúns concellos, sempre se vai a ir en detrimento de outros. Porque o orzamento non aumentou o que aumentaron determinados convenios con algúns concellos. Non aumentaron. Creo que hai unha diferencia do 2015 ao 2017 de escasamente 4 millóns de euros. Creo recordar. Por certo, votaron en contra desta moción co argumento, pobres argumentos, de que si a autonomía municipal, dicía o señor Mosquera, que si o proxecto estaba mal feito, que teñan un compromiso cos veciños e que a obra se iba a facer. En definitiva, como se sole dicir, disculpas de mal pagador, de malos pagadores. Podía aquí volver a dicir, aí están as hemerotecas, o que a señora presidenta, o se ausente seguramente por motivos, non queremos ser mal pensados, pero seguramente por motivos protocolarios, non está aquí presente, o que dicía en setembro de 2015. La presidenta se comprometió a urbanizar la carretera de Oviso que el anterior gobierno dejó pendiente de los informes sectoriales, cousa que non era certo, pois estamos a falar dunha estrada provincial, sin afección de costas, nin de carreteras, nin de aguas, de nada. Pero de todos os xeitos, tamén dicía máis abaixo, de todo la obra se empezará este ano, de lo contrario se realizará en el año 2016. Pois estamos no 2017, señor Mosquera, señor presidente, e de momento nin rastro, nin rastro. Por que traemos isto aquí? Bueno, pois porque o pasado 19 de abril o señor deputado de Mobilidade, don Xío Benítez, anuncia que xa teñen un anteproxecto donde figura unha acera por un lado de 2 metros de ancho. É dicir, vostedes o que pretenden en un tramo donde hai vivendas por un lado e por outro, e de escasamente 1 km 200 metros, é dicir, o que pretenden é caixa cidadáns de primeira e de segunda. E iso sí, tamén pretenden trasladar ali ese modelo de lombos
unha estrada onde o seu estado se limita á velocidade. A todo isto, a señora presidenta, o pasado luns, volva a dicir que agora, o pasado luns, que non existía proxecto. Falso, é falso, totalmente falso. Eu xa lles enseñei aquí a copia deste CD, que é copia do que vostedes teñen aquí, as cesións, o levantamento topográfico. En definitiva, quenes minten non é o Partido Popular, como dixo a señora presidenta. Os que minten son vostedes. E, ademais, aínda que non existira nada, que é mentira, aínda que non existira nada, tiveron tempo máis que suficiente para facelo, pois levan 2 anos. Seguramente... Aí acabando. Sí, vou rematando medio segundo e pido simplemente... Seguramente, les digo, señores do Partido Socialista, se os poucos socialistas que quedan en Cangas foran do tío e non do sobrinho, seguramente actuarían como fan en outros sitios. O único que estamos a pedir que se cumpra o convenio, que se non teñen máis cartos, que fagan como fixeron outros sitios, onde aumentaron o orzamento, ou que para un sí e para outros nós. En definitiva, o que queremos, dentro do Grupo Provincial do Partido Popular, que se cumpra o que está asignado. De momento, nada máis, señor presidente accidental. Moitas gracias, señor Sotelo. Eso do talante, do talento, gustoume, vou apuntar para tal. Agradezo que se ativera o asunto, que cousa que, por outro lado, non sucede en outras intervencións. Señor Jácome. Bo día a todas e todos. Bueno, somos moi reacios dende a coalición SON a entrar neste tipo de mocións. Somos reacios porque, como xa se expresou en algunha ocasión neste pleno, non parece razoable que as estradas provinciais sexan arranxadas ou melloradas a golpe de moción. No seu momento, votamos a favor do decálogo de actuación en estradas provinciais e ratificámonos no noso voto. É mellorable a xestión das estradas provinciais? Por suposto, pero un goteo de mocións non parece o camiño para mellorar a situación. Pero se xa imos un pouquiño máis alá. Esta moción xa foi debatida no Pleno de Cangas e xa foi rexeitada nese mesmo pleno. O Goberno de Cangas é consciente da necesidade de mellorar a estrada provincial de 05 e abrirá diálogo co Goberno da Deputación para negociar esas melloras. Pero a realidade é que o convenio desta estrada provincial, asinado en abril de 2015, por casualidade temporal, imaginamos, carecía de proxecto. Eso nos consta o levantamento topográfico. Non pode haber concurso se non hai proxecto. Proxecto oficial, queremos dicir. Moitas grazas. Gracias, señor Jácome. Señor Benítez, ten a palabra. Señor Sotelo, vos meridianamente claro con este aspecto. O convenio vais a cumplir, este tranquilo, e esa obra vais a facer, que é totalmente tranquilo. Pero esa obra se licitará, que se licitará brevemente nos próximos meses, cando teñamos proxecto. Cando teñamos proxecto do que se entende por un proxecto. Se vostedes sabe o que é un proxecto, que debería ser, foi alcalde durante 8 anos, debería saber o que é un proxecto. Porque o que é un proxecto, que é o documento necesario para poder licitar unha obra, segundo a lei de contratos do Estado, non existe. Non existiu. A non ser que aquí os proxectos desta casa os custodien os deputados da oposición. Xa dixe aquí nun pleno. Dende logo, nos arquivos de mobilidade e preguntado o anterior xefe de servicio de mobilidade, o que único me dixo é que o único que hai é un estudio topográfico, un levantamento topográfico e unha valoración económica para poder redactar o proxecto. Non existe proxecto. Por eso, esta casa licitou unha asistencia técnica e adxudicou unha asistencia técnica para elaborar o proxecto, que se fixou un procedimento de contratación. Quero pensar que se existise un proxecto nesta casa, se os servicios técnicos e xurídicos nesta casa tuvesen constancia dun proxecto, non admitirían licitar outro proxecto. Entón, licitouse asistencia técnica para o proxecto que está adxudicada a unha enxeñería e está redactando o proxecto. E o proxecto se redactará, xa foron en varias ocasións ao Concello de Cangas, atendendo as necesidades que estableza o Concello de Cangas, o Goberno Municipal
e os criterios da deputación, como non podía ser outro xeito. Digo eu, non atenderemos aos criterios e as demandas e o establecemento das prioridades que teña o exalcalde de Cangas, non? Digo eu, os técnicos xa foron por ali polo Concello e están redactando e farase de común acordo co goberno municipal e co actual alcalde que é quen para nós é o representante democráticamente elexido. E respecto a eso, só quero decirle que evidentemente hai nesa nota de prensa que vostede fala de min, ten un error. E o error non é acera por algún lado. O error é que non será de 2 metros, será de 2,5. Será de 2,5. Porque non é o que entendemos, non é que non facemos aceras como elementos de urbanización. Porque se vostede sabe, e se sabe un pouco de urbanismo, saberá que iso depende dos propios veciños e veciñas. Non urbanizamos o frente da casa, xente. Nos facemos infraestructuras para persoas que podan camiñar e andar en bicicleta. E atendemos, e temos como criterio, de que para fomentar a mobilidade peonil, para fomentar a mobilidade ciclista, para fomentar que a xente utilice ese tipo de viarias, teñen que ter un largo mínimo de 2,5 metros para que sexan dignas para poder camiñar e non pase o que fixeron en Gondomar. Ese é o seu exemplo, claro. Facer unha ceriña de 1,20 metros, 1,40 metros e persoas con discapacidade ou camiñando en fila india, por non falar de que cumplen todos os criterios da Lei de Accesibilidade. E non se preocupe que eu non vou adiantar aquí, porque non vou discutir con vostede como van ser técnicamente o proxecto. Eso se falará entre os técnicos e o actual alcalde, e o único que quero decir aquí, e ben clariño, é que calculo que no próximo mes teremos o proxecto rematado e se licitará. E se licitará, prevé autorización, obviamente, que aí temos unha afección de Augas de Galicia, como vostede sabe, e non sei, non me alcanza a saber, me apuntaba aquí o tal, se existe afección de patrimonio ou non, non o sei, por respecto ao cruceiro do Io, non o sei. Pero se licitará con todos os condicionamentos legais establecidos. Pero o proxecto desta estrada non está nin paralizado, nin nada, está en marcha e se vai a facer este ano. Gracias, señor Benítez. Señor Regades, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A verdade, señor Sotelo, como xa varios diputados, todos os que o antecederon, preguntaron por a salud da presidenta, que eu imagino que sería nesa condición. A quinta, que como xa é o terceiro diputado do Partido Popular que pregunta por a salud da presidenta, eu quero darlle as gracias. Aquí interpretamos que era outra cousa o que estaban facendo, que estaban facendo un reproche, pero eu quero darlle as gracias por preocuparse. Xa onte tivo que cancelar a agenda oficial, como miraron a agenda de medios, por ter unha indisposición e ter unha recomendación médica de estar onte na súa casa, e hoxe na súa casa, non está hospitalizada, é un tema menor, pero con unha recomendación que lle obligou onte a suspender a súa agenda, como poden comprobar, e hoxe tamén. Entón, eu doulle as gracias pola súa preocupación. Tamén miro que falta o diputado do Partido Popular, o señor Figueroa, que se ten algún problema de salude, que dende aquí, dende o Grupo Socialista, pedimos a súa pronta recuperación como compañeiro de pleno que. No relativo á obra de Viso Io, a verdade é que a redacción do documento do proxecto, como nos ven nos dice o Servicio de Mobilidade, estáse facendo en coordinación co Concello de Cangas, xa que nos respetamos a autonomía dos concellos, é unha cousa que levamos insistindo esta nova diputación, non vamos a facer ningún proxecto que non sexa consensuado cos concellos, e tamén creemos, como xa lles vimos dito, antigamente, anterior diputación, o consenso levaba con distintas asociacións, nos sitios onde non gobernaba, e falaba con asociacións culturais, de veciños, para a redacción de proxectos. Nos queremos na democracia e queremos que o interlocutor, sea do color político que sea, é o seu alcalde, que foi o elexido polos veciñas e veciños do seu povo ou da súa vila. Este novo proxecto recolle tanto recollida de aguas pluviais, abastecemento, nova iluminación, redes, infraestructuras de telecomunicación, infraestructuras de electricidade, sinalización vertical e horizontal e outras melloras seguindo un decalo que se aprobou neste pleno o 29 de xaneiro, que un decálogo de viais provinciais. E non só foi votado polo Grupo Socialista e polo BNG, senón que foi votado polo Grupo SON tamén, porque un decálogo que garantiza unha preocupación que cando chegamos a esta diputación tiñamos tantos diputados do
Grupo Socialista como do Benega era de conseguir que aquela ardanza que levábamos de ser a provincia de Pontevedra unha das provincias con maior sinestralidade en accidentes de tráfico, pois reducilo. E como se reduce? Pois calmando o tráfico, mellorando as infraestructuras e con educación vial. En esas tres líneas, neses tres eses, eixos, estamos a traballar. E claro, señor Sotelo, un día nos dixeron aquí que as obras se facían sin proxectos, serán urxentes, non? Eso é un disparate, non? Ou se nos decides que un alzamento topográfico é un proxecto, e vostede, que é alcalde, aparte, o votaron varias veces as veciñas e os veciños, co cual eu creo que cando votan as veciñas e os veciños varias veces debeu de ser un bo alcalde hasta que perdeu a confianza do seu povo, pois usted sabe perfectamente que un alzamento topográfico é unha parte importante para poder realizar a redacción do proxecto, pero que non é un proxecto. Eu creo que nesa línea é na que temos que seguir, na línea da colaboración, na línea do respeto institucional. Hai cousas que se deben debatir nos plenos dos concellos, como é a definición dos proxectos que se van a traer aquí. Usted é concelleiro do seu pleno, con cual é aí onde debe definir o seu proxecto, e hai cousas que estamos dispostos, encantados, a debatir no pleno da Diputación, pero sempre cando pois se realicen as mínimas normas en relación ás obras, que o único que decimos é colaboración e solicitud por parte do alcalde do concello, e despois unha obra, unha infraestructura que teña a redacción do seu proxecto, neste caso, se un vial provincial que este ateñido ao decálogo provincial de viais provinciais, e que te respete e que os concellos pois aporten todas as cesións dos terreos, e que sea un vial que mellore a accesibilidade tanto peonil como do resto da comunidade. Moitas gracias. Gracias, señor Regades. Señor Sotelo. Si se interpretaron, malinterpretaron as miñas palabras, tende logo pedir disculpas. Non sabía que a presidenta estaba enferma, e no nome creo que de todo o grupo provincial, pois desexamos, como é obvio, que se recupere o antes posible. Por suposto, creo que non ten que ver o touciño coa velocidade. Estamos a defender aquí, creo, que lícitamente estou a defender con máis ou menos vehemencia, pero estou a defender o que considero que se debería de haber feito e que vostedes paralizaron. Dende logo, señor Benítez, eu non teño coñecementos de arquitectura, nin pretendo darlle a vostedes leccións, nin moitísimo menos, pero que me diga que vai favorecer en un tramo prácticamente urbano a mobilidade por facer unha acera de 2,5 metros, pois mentira, mentira, a mobilidade se favorecerá cando hai vivendas por os dous lados, pois como acera por os dous lados, como estaba previsto, porque isto non é un levantamento topográfico. O levantamento topográfico é isto. E sabe o que fixeron vostedes? Que dilapidaron os cartos da Diputación, porque isto habían feito os técnicos da Diputación. E vostedes o que fixeron foi contratar o mismo traballo, exactamente o mesmo traballo, cunha empresa externa. Eso foi o que fixeron vostedes. Mira, e ademais, aínda que non houbera nada, volvo a insistir, levan 2 anos gobernando. É unha vergoña que 2 anos despois vostede acuda ao Concello de Cangas para dicir que xa temos un anteproxecto. Eu non minto, aí está a prensa, xa non minto eu. Da cera por un lado, por a dereita, pon ademais. Eu non minto, non minto. Solo non mentir. Por certo, señor Regades, vostede tamén estuvo outro día ali, a imaxen, dende logo, patética. Aparecían ali los Beatles cruzando o paso de peóns. Bueno, o que pasa é que en vez de 4 eran 5, porque hasta levaban un quinto Beatle. É certo, no único paso de peóns nunha estrada de 1 km/200 m, que, por certo, seguramente, se o Partido Popular non a licitara, adxudicara e iniciara a obra, seguramente estaría como está isto sin facer. Ben, creo que isto non só pasa con esta estrada, xa dixemos, aquí fixeron referencia de Forcarei, de Moraña tamén. Bueno, eu digo
que vostedes son un lastre para esta provincia. Eu digo porque non é normal que en un ano adxudicaran só 15 millóns de euros durante o ano 2016. Non é normal. Non é normal porque o trimestre do ano anterior, do 2015, me dirán que era por as eleccións, pero eleccións, desgraciadamente, tuvemos edabondo, tuvemos máis das que debíamos ter, esta diputación, pois no primeiro, como dicía, trimestre do ano 2015, esta diputación tiña adxudicado 22 millóns de euros. Iso sí, deses 15 millóns que adxudicaron, o 37,2 foi por procedimentos menores. É dicir, a dedo, o 37,2. Esa, dende logo, non é a transparencia, ou non debía ser a transparencia da que presume, non é ese aire fresco. En definitiva, o que estamos aquí a pedir é que se deixen de historias, unha estrada estratégica, que no seu día priorizamos noutras, porque non había máis cartos, bueno, demostren con feitos que a seguridade vial é unha preocupación, fágano con feitos, se queren votar en contra, pois voten, alá vostedes, pero non poñan trabas, poñan definitivamente en marcha dunha vez este proxecto e fágano, sobre todo, fágano sin discriminar a nadie, porque, claro, as malas lenguas din o que din, pois porque ao mellor hai algún militante por ese lado, ao mellor algún militante do BNG significado, ao mellor vai por ese lado. Non queremos cidadáns de primeira e de segunda. Queremos que cando se faga por a razón que motivou que se fixera ese anteproxecto ou proxecto mal feito, o que queiran, que é ni máis ni menos que dar seguridade vial a ese tramo, insisto, de un quilómetro aproximadamente dunha estrada moi transitada. E de momento, nada máis. Grazas, señor Sotelo. Algúnha intervención máis? Non hai, polo tanto, procedamos á votación. Votos en contra da moción. 13, non? Abstencións? En contra. Vale, entón son 14, non? Abstención, votos a favor? 11, non? Rexeítase a moción. Señora Arévalo. Sí, gracias. No debate da moción de Gondomar, me quedaban 10 segundos e vostede me retirou a palabra. Non solamente eso, sino que eu teño que pechar a intervención da moción, porque así o dice o regulamento. Si quere, yo leo, porque o teño aquí. O artigo 25, apartado 3C. O regulamento está para cumplir e non só cumplimos o pé da letra. Entón, pídolle, presidente accidental, que o secretario diga se estou no certo ou non, porque aquí dice que terminadas as intervencións o presidente dará por terminado o debate que se pechará coa intervención do proponente, que se limitará brevemente a ratificar ou modificar a súa proposta. No seu caso, aceptar as enmendas formuladas por tempo máximo de 2 minutos. Me gustaría, por favor, se o secretario me pode decir se isto é así ou non. E o de quitarme a palabra antes de terminar, que non se repita, por favor, yo rogo, presidente accidental. Señora Arévalo, quitarle a palabra antes de rematar si se está indo claramente do punto de orden do día, sempre que preside este presidente, ya vou quitar. A usted e máis os demais, como xa teño feito. Vale? Vale. Primeira cuestión. E segundo, creo que rematou usted o debate. Non hai máis cuestión de orden, pero sí quero facer unha reflexión. Por favor, creo que hoxe había unha composición aquí de público, que obviamente non é, vamos, pedir ou non ir, que este presidente, os grupos estes, podemos coller, sacar as desafortunadísimas declaracións que fixo un concelleiro do PP en Pontevedra ninguneando os de Forcarei, podemos abravear isto hasta decir basta. E non o fixemos. Non o fixemos. Por que? Non por facer ningún favor a ninguén. Porque non creemos que este pleno se poida convertir en un circo, ¿verdad? De vir aquí a falar de calquera cousa que se ocurra a última hora montando a bronca por calquera cousa. ¿Vale? Vale. Entón, por favor, sigamos o pleno como corresponde,
como corresponda, non pensaba intervir, pero bueno, ante isto, ante este afago, e pasamos ao punto pasamos ao punto cuarto, autorización da cesión de titularidade do dereito de superficie sobre a parcela B03 do polígono Uteda Curro, otorgado por don José Luis Camiña Castro. Alguna intervención sobre este asunto? Procedemos a votación. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto 5, moción do Grupo Provincial Mixto, Coalición Electoral Son, pola biodiversidade frente á eucaliptización. Polo portavoz do Grupo Mixto, señor Jácome. Sí, bo día a todas e todos outra vez. Co Real Decreto 630/2013 de 2 de agosto entra en vigor o Catálogo Español de Especies Exóticas e Invasoras co obxecto de reforzar a protección do medio ambiente e a biodiversidade. O problema causado por estas especies foi considerado prioritario dentro da Estrategia de Biodiversidade da Unión Europea para o ano 2020. Dende os anos 60, Galiza, Asturias, norte e centro de Portugal e suroeste de Andalucía foron territorios repoboados coa especie exótica eucalipto para abastecer as fábricas de pasta de papel con esta madeira. O que nun principio parece que se trataba de dispor dun número determinado de hectáreas desa especie, co paso do tempo foi incrementándose de maneira exponencial. Dende as 130.000 hectáreas do ano 1973, en 2016 chegou a ocupar na Galiza máis de 400.000 hectáreas, entre masas puras e mixtas, o que representa prácticamente a quinta parte do monte galego. Quer dicir, os eucaliptais medraron en superficie un 300% en 43 anos. Dito incremento asociase a varias causas. A parte das repoboacións voluntarias apoiadas e subvencionadas dende a Administración como único cultivo forestal alternativo, destaca o avance descontrolado cara a terras abandonadas por espallamento da semente, agravado polos incendios forestais cando se dan as mellores condicións de propagación. Dende o punto de vista económico, compre engadir que moitos dos eucaliptais que pasaron dos tres aproveitamentos, tres cortas, pola perda de rendabilidade para o propietario, quedan totalmente descoidados, xerando espazos impenetrables de varas carentes de valor, que fican nese estado ata que volven a ser pasto do lume, incrementando a superficie de áreas degradadas. Na actualidade, aproximadamente 175.000 hectáreas con eucaliptos están nesta situación. O Plan Forestal de Galiza, do ano 92, aprobado por unanimidade no Parlamento Galego para un período de 40 anos, contemplaba por freo a repoboacións de eucalipto, resultando ser un auténtico fracaso. Partía das referencias do Inventario Forestal Nacional do ano 86, onde os eucaliptais ocupaban 220.000 hectáreas. Analizando a secuencia evolutiva dos eucaliptos entre masas puras e mixtas na Galiza, no ano 73, tiñamos 131.800 hectáreas. No 86, 220.000, no 98, 350.000 e no 16, máis de 400.000 hectáreas. Evidenciase que no período de control previsto no Plan Forestal de Galiza, só entre 92, ano de súa publicación, e 98, a superficie de eucalipto aumenta en 60.000 hectáreas, quer dicir, en 6 anos, excédense as previsións totais do plan de 40 anos. Ao mesmo tempo, a proliferación de eucalipto ven acompañada de pragas e enfermidades, algunhas foráneas que chegaron coa importación de madeira desa especie. Isto leva aos productores e ás empresas pasteiras a aplicar insecticidas e fungicidas de forma extensiva e intensiva. A FAO tense pronunciado sobre as plantacións de eucaliptais novos, que son os que chegan a quena de corte ideal das fábricas de pasta de papel. Según a FAO, estas especies de crecemento rápido non regulan ben o caudal hídrico como os bosques naturais. As fortes e longas raíces superficiais fan que compitan coa vegetación rasante e cos cultivos veciños cando a auga escasea. Os eucaliptos non dan bons resultados para conter a erosión en condicións de seca, rematan coa vegetación rasante absorbendo auga coas súas raíces e a corta continuada de eucaliptos a mata rasa, único método de corta utilizado, orixina un rápido esgotamento dos nutrientes do solo e impide o desenvolvemento das plantas herba de ciclo anual. Os eucaliptos desplazan os ecosistemas anteriores e apenas se constata a existencia de fauna. Se analizamos a aplicación do Convenio Europeo da Paisaxe, que entrou en vigor no Estado no 2008, adaptado na Galiza, coa Lei 07/2008 de Protección de Paisaxe da Galiza, os proxectos públicos e privados sobre o medio ambiente, sendo da aplicación,
a repoblacións e intervencións nos montes. Pode comprobarse que as administracións responsables fan caso omiso das recomendacións. Evidente o impacto que a repoblación con eucaliptos e o seu espallamento tiveron, teñen e terán sobre o territorio galego, se non se modifican as condicións actuais. Polo tanto, existen motivacións suficientes para que o Ministerio de Medio Ambiente, Medio Rural e Mariño proceda a inclusión do eucalipto como especie exótica e invasora no catálogo de especies exóticas e invasoras do Estado español. E de non ser así, que o Parlamento do Estado español se pronuncie sobre o asunto. Por todo isto, promoso o Pleno da Deputación Provincial de Pontevedra a adopción dos acordos que veñen contidos na moción e que xa todos os grupos teñen no seu poder. Moitas gracias. Gracias, señor Jácome. ¿Alguna palabra máis? Señora, por orden, ¿no? Sí. Señora Eva Vilaverde. Grazas, presidente. Moi bo día a señores e señoras deputadas. Por desgraza, nesta provincia de Pontevedra temos un coñecemento moi claro, sabemos moi ben cal é o significado do termo eucaliptización e tamén de cales son as consecuencias da expansión deste cultivo dende os anos 60, en grande parte provocado por atender intereses económicos de grandes empresas que tamén, por desgraza, ben coñecemos nesta provincia, en especial nesta cidade. Falamos de consecuencias como o abandono absoluto dos nosos montes, o incremento de incendios forestais descontrolados, a desaparición de especies autóctonas deses montes, coas consecuencias que isto ten para o medio e tamén para o solo, inexistencia de plans de desenvolvemento e de saídas productivas e económicas alternativas, etc. etc. Coñecida tamén é a postura do BNG dende as institucións na defensa da multifuncionalidade do monte, do fomento de plantación de autóctonas para madeira de calidade e da nosa postura a prol da reducción con incentivos da plantación de eucaliptos. Tamén da noso labor dende a rúa, da man de comunidades de montes e da propia veciñanza nesta mesma dirección. Polo tanto, a pesar de que esta non é a nosa moción, sí, vai nesta mesma dirección de reducción no aumento da superficie cultivada de eucaliptos de maneira masiva, máis alá de medidas concretas ou datos concretos que, lóxicamente, terán que estudar os técnicos das administracións competentes, pois imos a votar a favor. Gracias, señora Vilaverde. Señor Fon, ten a palabra. Gracias, presidente. Buenos días a todas y a todos. Quiero solicitar, en principio, en relación con esta moción, que la forma de votación sea separadamente por cada uno de los puntos, es decir, votarlos de forma independiente, porque aunque es cierto que estamos a favor del contexto de esta moción, entendemos que algunos de los puntos corresponden a otras administraciones. Desgloso nuestra postura punto por punto. En el punto primero, estamos totalmente a favor de este punto al entender que la declaración que se propone se corresponde precisamente con los principios que este Gobierno está manteniendo a favor de la biodiversidad. Esta Administración, la nueva Diputación, lleva 2 años trabajando en este sentido con actuaciones que son claramente de apoyo a nuestro ecosistema. Y no son solo palabras, porque pudiera parecer muy fácil, pero acabamos de proceder a la tala de 333 eucaliptos en la finca de Soutomayor, que son 504 toneladas de esta especie, después de largas décadas de permisividad de la anterior Administración en esta Diputación, que ha llevado a que tengamos más de 25 hectáreas de explotación forestal. Si hemos hecho y hemos procedido a esta tala es atendiendo a razones de protección medioambiental y también de conservación paisajística frente a esta especie invasora que tiene claramente unas consecuencias negativas. También en este Gobierno estamos actuando de la misma manera en relación con el Castelo de Sobroso. Y están analizando los técnicos una actuación similar
porque precisamente en el año 2006 se produjo un incendio y han vuelto a rebrotar, y que por falta de mantenimiento y desidia de gobiernos anteriores se ha producido este rebrote. Por lo tanto, estamos claramente a favor de esta declaración de menos eucalipto e máis diversidade y votaríamos a favor. En el punto segundo, en relación a la solicitud al Ministerio de Medio Ambiente sobre que se inscriba el eucalipto en el catálogo de especies exóticas invasoras, entendemos que esta inclusión está regulada en un real decreto y que corresponde en otro ámbito normativo y que no somos la Administración competente para la adopción de este acuerdo. Por lo tanto, en esta parte, y como decía al principio, por no interferir, nos abstendríamos. En el punto tercero, este grupo provincial, evidentemente, es conocedor de que en este momento la Xunta de Galicia está preparando un nuevo decreto para desarrollar la Ley de Montes y también un plan forestal. Bien es cierto que ha sido el típico anuncio realizado hace un año, como nos tiene acostumbrados el Gobierno de la Xunta, pero que un año después desconocemos absolutamente en qué situación está. Pero es el Gobierno de Galicia el que debe de articular estos mecanismos legales y no le vemos la urgencia, porque no es la primera vez que ante alguna medida de este tipo por parte del Gobierno del señor Feijóo se carga a los propietarios con la prevención y recae finalmente en los comuneros, que son los que deben de pagar el cierre de los montes. Por lo tanto, creemos que debemos de participar en este debate, pero que no por tener mucha prisa esto ciertamente va a salir mejor. Por lo tanto, estas actuaciones deben de estar reguladas por ley y, como nos tememos el que puedan ser los perjudicados los interesados, también nos abstendríamos en esta parte, entendiendo que corresponde, como reiteraba, a la Xunta de Galicia. Con el mismo argumento, es válido para el punto 4, entendiendo que la definición jurídica sobre esta especie invasora la deben de hacer los gobiernos de España y de Galicia, si bien es cierto que debemos desde esta Administración estar atentos. Por lo tanto, en la parte que consideramos sustantiva de la declaración, totalmente a favor, pero en el punto 2, 3 y 4, en caso de votarse separadamente, nos abstendríamos por considerar que corresponden y que son competencia. Gracias, señor Fon. ¿Alguna intervención más? Señor Moldes. Sí. Primero, quería facer un apunte do que decía vostede antes, que eu entendo que é así. Falaba vostede que tuveron boa voluntad cos veciños que había anteriormente para non falar dunhas declaracións que existiron no Pleno de Pontevedra. Nos lle decimos o mismo. Nos tamén tuvemos unha boa voluntad. Tiñamos un listado de carreteras, en moitos casos, de persoas que estaban aí, que lle pasan por dentro da súa casa, que están en total abandono, e non quisemos mencionala. Logo, nos tamén apostamos por esa boa voluntad e non crear isto nun circo, e moito menos. Falando xa da moción que nos leva, no principio do Pleno, nos intentamos negociar, en este caso, co promotor da moción, e tamén estamos de acordo en que se vote por puntos e introducir un punto máis. No noso caso que presentábamos é que se cumpra co Plan Forestal de Galicia aprobado de forma unánime recentemente por todos os xestores vinculados co monte. Logo, nos entendemos que existe un Plan Forestal que foi aprobado no Parlamento de forma unánime, donde estaban representados todos os xestores e todas as persoas que tiñan un protagonismo especial neste problema, e entendemos tamén que o eucalipto, en este caso, pois existe un exceso da súa plantación, incluso en algúns casos pois se está plantando en zonas agrícolas, pero tamén existe unha realidade que é que as propias comunidades de montes pois utilizano, pois en este caso, como inversión, en moitos casos por temas económicos. Logo, nos entendemos que ese plan forestal foi aprobado de forma unánime por todos os sectores, e por eso pedimos introducir ese punto e que se vote de forma individual todos os puntos que existen nesa moción. Gracias, señor Moldes. Eu creí que a moción xa tiña demasiados puntos e resulta que poñamos algo máis, non o problema. Alguna intervención máis, señor Jácome? Si agradecería que se pronunciara sobre as propostas de tal. Gracias. Sí, vémonos obrigados a rexeitar a enmenda do Grupo Provincial do Partido Popular,
non creemos que esta revisión do Plan Forestal de Galicia sexa a máis adecuada. Xa no mesmo, na mesma emenda establece puntos como simplificar os trámites de autorizacións de corta de madeira ou desenvolvemento de incentivos fiscais que faciliten a inversión privada, cos que non podemos estar de acordo. Agora ben, a votación por puntos non temos inconveniente en que se leve a cabo así, e, polo tanto, se lle parece ben aos grupos, pasamos a votación. Grazas. Grazas, señor Jácome. Ben, entonces, non aceptada en Gádega, sabes que o autor, o grupo proponente dunha moción, se non acepta a modificación, hai que votala tal como ese grupo a propón. Polo tanto, pasamos a votación sin esa en Gádega e aceptado polo proponente o votalo por puntos, que me parece que son un e máis o resto, non? Máis o resto. Un e máis o resto, non? O punto un e os outros dous, tres, catro, non? Entón, vamos a votar o punto un, votos en contra, abstencións, 11, non? Votos a favor, 14, non? 15. 14, non? 14. Ben. E despois o punto 2, 3 e 4, emoción, votos en contra, non hai, abstencións, pois deben ser 9, 11, 20, non? Votos a favor, 5, queda no dous casos aprobado por maioría, no segundo caso unha maioría moi particular, pero maioría. Ben, acabado a parte resolutiva de mocións e demais, vamos ca parte de información e control. 6.6, dar conta de informe e intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de abril do 2017. Algúnha intervención, algúnha aclaración? Non hai, queda dado conta. 7, dar conta das resolucións presidenciais. Algúnha intervención, algúnha alteración? Non, pois queda dado conta. 8, rogos e preguntas. Pediría a todos os que pensen facer rogos e preguntas que as presente, que non sería imprescindible. Ben, señor Alén. Hola, bons días. Gracias, presidente. Marchou Muxío, entón teño que preguntar yo ao presidente. Foi unha coincidencia, xusto cando as rogos e preguntas. Entendo que é unha coincidencia. Vamos a ver, eu quero falar aquí un momento da franqueira. A franqueira, como sabedes, é o rocío galego e a romería máis, digamos, visitada de todo Galicia, despois da Catedral de Santiago. Temos unha obra pendente ali desde fai 2 anos, señor Mosquera. A obra xa estaba adxudicada, xa pasaron 2 anos, é unha obra que, bueno, que esta Diputación sabe dela. Eu sei que había algúns problemas ao principio, pero, bueno, 2 anos despois, ali non se fixo nada. É o domingo, ou o domingo non, o lunes que ven, o día 5. Entón, gostaríame saber que é o que pasou para que 2 anos despois, aquí está o cartel, estaba presupostada, non é problema de cartos, porque está iso parado, ademais sabendo que patrimonio, sabemos que xa autorizou a obra esa. Gracias, señor Alén. Tanto o señor Uxío como outros ao cambiar o día, en este momento estuvo que marcharse porque ten exactamente, ten que presidir a Comisión de Contas, Especial de Contas en Tomiño. Eu non lle podo contestar. Directamente, creo que había algún problema con patrimonio, creo. Pero xa está arreglado, ¿eh? Pero se está arreglado, habrá que volver. Eu creo que se potenciou e tal. Se non estando el, pois contestará se por escrito ou pregunta e que está directamente. Pois se pode ser por escrito, se agradece. Pois conteste por escrito. Señora Cachafeiro. Hola, bons días. Hoxe tivemos aquí unha pequena representación dos veciños de Soutelo de Montes. Habría aproximadamente 50 veciños,
pero eu no meu concello teño 3.600 veciños. Quizá a él eso se lle pasou decirlo, de que temos as carreteras da Diputación pois desde fai 2 anos sin mantenimiento, o que demostra unha total desidia por parte desta Administración. Eu voulle dicir, a máis, eran carreteras que sí lle afectan aos veciños de Soutelo, que son a carretera Soutelo-Covas, a carretera Soutelo-Ratel, a carretera Soutelo-San Miguel e a carretera de Forcarei-Acevedo. Rogaríalle, pediríalle que me diga cando se vai a proceder a súa limpieza, porque estamos xa en plena fecha de festas, elevan 2 anos sin desbrozar. Moitas gracias. Grazas, señora Cachafeiro. Contestaráselle por escrito. Señor Bas. Bos días, moitas gracias tamén. É unha pena que o señor Benite non este, porque, bueno, eu traio un rogo relacionado con un acordo plenario do 25 de maio de 2017 do Concello de Redondela, en donde se acorda que se inste ao diputado provincial Uxío Benítez a que visite Redondela cos grupos políticos e coas asociacións veciñais para comprobar as necesidades de mellora das estradas provinciais tal e como se tiña comprometido na xuntanza do 10 de novembro de 2016 que tivo con representantes municipais na Deputación de Pontevedra. Por eso rogo a Presidencia que dé as instruccións pertinentes para que este membro de seu goberno, Uxío Benítez, cumpla co seu compromiso de visitar Redondela para comprobar de primeira man todas as necesidades das carreteras provinciais, xa que este compromiso data de fai máis de 6 meses. Eu rogaría que se cumplira dunha vez por todas ese compromiso. Moitas gracias. Gracias, señor, Bas. Señor Sotelo. Moi brevemente, quixera facer, bueno, unha pequena apreciación. Aquí o Grupo Provincial do Partido Popular tiña unha moción que non foi debatida en virtud de un informe do señor secretario donde decía que non era competencia. Eu me pregunto cal é a competencia que ten esta diputación en materia sanitaria. E despois, claro, tamén cando se aplica un informe, pois que se aplique para todo, ¿no? Porque creo que hasta este momento esta diputación non ten competencia en materia sanitaria. Despois me gustaría tamén dicir que, si, por favor, que se me conteste a unha pregunta que había feito no pleno anterior, donde preguntaba si se había anulado algunha subvención ao comedor social de Cangas e cal é o motivo, se é así, porque non o sei, non teño a seguridade. Entón, me gustaría que se me contestara. Grazas, señor Sotelo. O secretario está tomando nota para transmitir. Algún rogo, alguna pregunta máis? Moitas grazas, levántase a sesión.